Que vin neste podcast da Alba Castro e de Fisterra, que estiven eu ali con ela, vin un reel, aínda non vin a entrevista completa. Conta ela que unha vez alguén lle dixo que o máis bonito que ten a vida é saber que se acaba. E ela, claro, quedou como, iso? E sí, porque se non souperas que se acaba, estarías sempre aí deixando todo para despois e perdendo de facer cousas, non? E ao saber que se acaba, pois miras de vivila. E daquela eu comecei e teño un vídeo onde falo diso, do medo á soidade, creo que falei varias veces. E teño este outro vídeo e así aproveito e recomendo 2 libros. Este que falo da tríada amor, medo e soidade. Eu outro día recomendei un libro de Krishnamurti, que é La libertad primera e última. E eu creo que estes 2 libros son os que a min me fixeron falar de tríada, non? Sobre el amor e la soledad e sobre el miedo. Estes 2 libros son moi guais para ler, son transcricións de veces nas que Krishnamurti falou e traen tamén as preguntas que a xente lle facía, as que el mandaba de volta. Están moi ben para ler sobre a tríada, que lle vou chamar eu tríada. Amor, soidade e medo. Falei en vídeos de que o medo á soidade é un medo humano. Todos os seres humanos temos medo á soidade. Un tema emocional é algo que está aí no noso cerebro emocional. Eu expliqueino moitas veces, isto non é unha cousa que inventei eu, está aí, está na psicoloxía. O noso cerebro emocional é primitivo. Daquela, eu expliquei moitas veces como temos medo ao abandono e medo ao rexeitamento e como este nos afecta, porque emocionalmente conéctanos ca morte. O medo á soidade é o medo á morte, porque nós, nun contexto primitivo, o noso cerebro percibe que a soidade, ese abandono, o quedar soa, é morrer. Un ser humano en soidade non podería cazar e non poderían atacalo as bestas e morrería. E somos así. O noso cerebriño pequeniño emocional sigue sendo primitivo e básico. Entender isto, a min, sí que me encheu moito de amor por min e de priorizarme no bo sentido, desde a compaixón. Comprender que o medo á soidade é humano e que todas as persoas o temos, no mellor contexto, coa túa familia ampla, amizades e todo, ti tes medo á soidade sempre. Que nos diferenza é como nos relacionamos con ese medo. Como enfrontamos a vida con ese medo. Non é sequera enfrontar ese medo. É dicir, eu son humana. Como humana, teño medo á soidade. Mais eu teño que vivir relacionándome todos os días da miña vida con ese medo. E esta idea de que é o máis bonito da vida é saber que remata, é algo que eu vivín así. Nomear o meu medo á soidade, entender que moitas cousas que sentía tiñan que ver con ese medo á soidade
conectoume a min e a todo o mundo, nos conecta ca morte, é dicir, ca finitude da túa existencia. E aí é o de, e iso é o máis bonito que ten a vida. A sociedade, para que sexamos máis productivas, para que consumamos máis, vai nos mandando mensaxes que nos fan vivir de costas aos procesos vitais. E comezamos porque hoxe ninguén quere ser vella. Eu, moitas veces, cando vou a un sitio me din chica, señorita, sempre digo señora, por favor. Digo amablemente, pero sempre o digo. E logo, a veces, dentro do humor, digo, mira, que eu non nacín antes para que agora me veñan chamar chica. Eu uso este humor, mas sí que reivindico moito que son unha señora. Quero honrar os anos de vida, que xa son bastantes, e quero, ademais, vivir de cara a que, por exemplo, e hoxe isto falaba co meu amigo Paulo, eu teño 47 anos, 47 anos. É moi probable que non teña outros tantos por diante. Quero estar todos os días da miña vida no mundo sabendo que máis da metade da miña vida vai fora. E que non teño outros 47, pero é moi probable que non teña nin 40 para estar como hoxe estou. Porque sempre me din, ai, porque ti és nova. Sí, son nova. Son nova, fago moito exercicio, estou físicamente moi ben, forte e todo iso. Mas eu non teño a mellor 40 anos para estar como estou. E quero saber que isto é agora e vivilo desde esa certeza de que xa estou na segunda metade e iso é maravilloso. Porque eu xa o vivín. É aí que atopei esa maneira de vivir con plenitude e convivir ca soidade, con ese medo, sin que o medo te condicione. No que ti dis, son tan humana que sinto todas estas cousas, pero eu podo vivir plenamente, aínda cando as condicións non son xusto aquelas que eu quería. En todos estes procesos de conectar coa soidade e decidir non soster vínculos que non me fan ben, que incluso me fan mal, non aceptar novas persoas na miña vida só porque agora me van cubrir isto e van facer isto comigo. Nese proceso, aí hai moito autocoñecemento. E atopas esa maneira de non negar que tes medo á soidade, que isto é super importante, para non sentirte soa, para non sentir a soidade como a tal, senón é medo. Só é medo. Non pasa nada. Podes ir soa ao teatro, podes viaxar soa e podes facer todo iso que faz con medo. Porque, ademais, o medo á soidade é humano. Non podes vencelo. Tes que vivir con el. El, se te levas ben, co teu medo á soidade, sintes plenitude. E non pospós. Non estás esperando a despois. Esa idea de que o máis bonito que ten a vida é saber que se acaba, é en sí unha maneira de vivir, de convivir con ese medo. É vivir de cara á morte, conectar coa finitude da túa existencia, e ao vivir de cara á morte, podes vivir de cara á vida.
é super importante nomear. Eu teño medo á soidade porque son humana. O medo á soidade é medo á morte. Todos os seres humanos temos medo á morte, logo temos medo á soidade, temos medo a que nos rexeiten, que nos exclúan e que nos abandonen. E cando isto nos pasa, sentimos moitísima dor porque sentimos que imos morrer. E unha vez que nomeas iso, podes enfrontar a dor que isto che provoca e vivir de cara á vida. Convivir co teu medo, eu que diría, supoño que é o medo máis grande que ten un ser humano, é o medo á morte. E vivir con el, recoñecendo, é realmente vivir con plenitude. E daquela cando estás soa, maiormente soa, ti és moi poderosa. Porque ti xa sabes que vas ti e o teu medo. Pero vas. Pero saes. Córrelo ao Entroido. Vas ao teatro. Viaxas. Falo todo.